Bueno, bo día a todos e a todas. Vamos a ter lugar este pleno extraordinario e o primeiro que temos que facer é xustificar a urxencia. Como sabedes, e vos comunicamos onte a tarde, convocouse este pleno extraordinario urxente por mor de que temos que aprobar para seguir a tramitación da adxudicación do contrato para atención, limpeza e conserxería en instalacións e dependencias de centros escolares de titularidade municipal. Por mor de que se non o facemos xa con urxencia, pois íbamos quedar fora da posibilidade de contratar, de adxudicar, este importantísimo e indispensable servizo que temos que prestar á comunidade. Creo que é comprensible a declaración de urxencia, pero temos que votala. Votos a favor da urxencia? Ben, pois queda aprobada a urxencia por unanimidade. Entón, pasamos ao punto segundo, que é o tratamento da proposta para completar a tramitación da adxudicación. Señor Vidal. Bo día a todos e a todas. Bueno, comezamos este período de sesións cun pleno extraordinario e urxente con motivo da situación que se deu onte por o non entender o grupo de goberno que se poda, de alguma maneira, entorpecer o normal funcionamento do Concello. Non se estropea o traballo do grupo de goberno, pero sí o normal funcionamento do Concello. Chama a atención que votaran en contra de transferir competencias á Xunta de Goberno local, a Xunta de Goberno, precisamente o Partido Popular, que se di que é un partido de goberno, pero claro, un partido de goberno cando goberna el, cando non é un partido de goberno, que fai é entorpecer e todo o posible a situación que se poda dar como se está dando no Concello. Pero sorprende máis aínda que o BNG, que acaba de volver á corporación municipal, pois, a pesar de ter un acordo de investidura, no cual nun dos puntos do acordo de investidura se trata principalmente o asunto das xuntas de goberno e de como serían levados os asuntos á xunta de goberno, que seña quen de aliarse co Partido Popular para tomar esta decisión. Non cabe duda que, ao final, son os veciños, noutro orden de cousas, 1.500 euros que vai a costar esta situación, que era unha situación de trámite, aos veciños e veciñas que podían ser usados perfectamente por outra circunstancia. Pero, bueno, entrando xa en materia, decir que, como dicía a alcaldesa, como foi aprobado na declaración de urxencia, compre declarar unha proposta de resolución que debería de ser un trámite meramente administrativo para dar cumprimento a unha mesa de contratación, pois supoño que tedes todos a documentación, todos os grupos a documentación oportuna dos 5 acordos que se traen no texto dispositivo da proposta de resolución, que é unha adxudicación á empresa sobre os dous lotes, tanto de conserxería como de limpeza dos centros educativos e dos centros deportivos, a empresa Nortes Osundir Global, por un importe de 2 anos máis un máximo, por un importe de 1.460.507,09 euros. Si é necesario, pois darei lectura aos 5 acordos que se presentan neste punto de orde do día, e único, e se non, pois, se teñen todos vostedes, solicito, pois, claro, a aprobación para a adxudicación deste contrato tan importante para as infraestructuras do Concello de Vilalba. Sí, nada, simplemente decir con respecto ao que se comentaba que, bueno, as competencias orixinais son as competencias do Pleno e que lles pedimos simplemente que respeten a decisión dos diferentes grupos que integran a corporación. Nada máis, o resto está falado ante. En canto ao contrato, pois, pola nosa parte, aceptaremos a proposta da mesa de contratación, o noso voto vai ser favorable. Nada máis. Ola, bo
día a todos. Vamos a ver, con respecto ao asunto que nos trae a este pleno, decir que nós, evidentemente, polo tema da urxencia que ten e da importancia que consideramos que ten este servizo, o noso voto vai ser favorable, pero sí quería matizar e preguntar algunhas cousas para ver se se me pode contestar. Con respecto ao contrato este, desde o BNG queremos saber cales son as condicións en que quedan os traballadores que agora mesmo están, pois, entendo que subrogados por Traxa, se esta empresa vai a subrogar aos traballadores e traballadoras, ou como queda a súa situación, e se teñen esa información, que entendo que sí, canto se aforra con este contrato da empresa con respecto ao anterior que se tiña con Traxa. E, bueno, con respecto ao que comentaba o compañeiro Vidal, decir que o BNG, digamos que estivo nese acordo de goberno que asinaron Vilalba Berta e PSOE, que por parte do BNG só houve un acordo de investidura, nada máis, o resto foi de palabra, e nós somos de palabra e vamos a cumplila. Vamos a intentar, lóxicamente, en todo momento facilitar a acción de goberno, pero eso non entendemos que non está en contraposición co tema de que nós, digamos, comulgamos con rodas de muiño no tema de cesión de competencias. Volvo a insistir en que nós presentaremos en breve a nosa proposta e iso non ten por que interferir a xeridade na acción de goberno. Insistimos neso. Por outra parte, agardamos que, bueno, que estes plenos así de súpeta, de urxencia, que non sei moi ben, quizáis ao mellor se puido este tema tratalo no pleno de onte, non sei se era posible ou non sei. Porque, bueno, saber que nós íamos a votar en contra da cesión de competencias, eu creo que se sabía xa por parte do grupo de goberno. Nada máis. Ben, moi bo día a todas e a todos. Moi brevemente, unha das cuestións fundamentais do acordo de goberno entre o Partido Socialista e Vilalba Berta é o total e necesario respeto polo reparto de áreas e de competencias dentro do mesmo. En base a isto, como non podía ser de outro xeito, o voto de Vilalba Berta será favorable á proposta que acaba de explicar o concelleiro delegado. E no que ten que ver co que tratamos onte, unha vez máis, dicir, constatar e trasladar á veciñanza que as accións e os posicionamentos que se toman neste pleno teñen sempre consecuencias directas. O que estamos a ver hoxe é a celebración, como ben dicía o voceiro do Partido Socialista, dunha sesión plenaria, ao meu modo de entender, surrealista, a colación de un tema que podía ser tratado directamente dende a Xunta de Goberno sen o gasto, ao noso modo de entender, ao meu modo de entender particular tamén exagerado, 2.500 euros que vai costar para as arcas municipais esta sesión. O noso voto favorable á cesión de competencias que onte se propoñía, se poñía arriba da mesa, é unha cesión de competencias que entra dentro do sentido común e que forma parte da vida cotiá de todos e cada un dos concellos do país e, polo tanto, seguimos dende Vilalba Berta tendendo a man aos grupos a rectificar o que aquí se votou onte. Mais nada e moitas grazas. Nada máis comentarlle ao voceiro do BNG que, hombre, estas alturas da película temos que saber que as disposicións legais, laborais, obligan á subrogación do personal. Por lo tanto, o personal que está, pois, evidentemente, pasa á empresa adxudicataria. Non queda outra maneira. Esa situación xa será, por suposto, en relación á diferencia que pode haber de cartos na adxudicación e no precio que se está pagando hoxe en día, pois, ahora mesmo non lle podo dar, pero, en todo caso, poderá solicitalo cando queira nos servicios de intervención ou de contabilidade sin ningún máis problema. O respecto do outro está perfectamente explicado as posicións de cada grupo e, pois, complica, claro que complica. Hoxe é a prova fehaciente delo. Non só complica a vida do pleno de todos nós, sino que complica tamén a vida do desenvolvemento normal das funcións administrativas e burocráticas tecnócratas do Concello. Pero, bueno,
eso estamos dispostos, evidentemente. Decía o voceiro de Vilalba Aberta que rectifique en calquera momento, estaremos esperando esa rectificación. E senón, pois, seguiramos desta maneira, celebrando os plenos extraordinarios cando requira a circunstancia. Nada máis e moitas gracias. Xa están expostos todas as posturas, reabundar nas afirmacións agora do señor Vidal e tamén do señor Renda. Evidentemente, este pleno extraordinario de hoxe é un exemplo de que para unha tramitación, para unha simple tramitación de unha contratación dunha empresa para desempeñar un servizo, temos que celebrar un pleno extraordinario. E non será o último. Para completar esta adjudicación, ainda vamos a ter que facer outro pleno extraordinario agás que se cambie a postura dos partidos políticos en recoñecer que é máis áxil determinadas competencias, pois transmitilas á Xunta de Goberno simplemente para facilitar a axilización dos trámites. Entón, pasemos a votar este punto. Votos a favor. Pois queda aprobado por unanimidade. Así que, sin máis asuntos que tratar, bo día a todos e a todas.